O Concello de Boiro pechaba este mércores as súas festas de verán, as mellores da historia, segundo palabras do alcalde. O éxito destas celebracións reside non só no arduo traballo de organización de todos os departamentos municipais e forzas de seguridade, senón tamén no civismo e colaboración da cidadanía. O éxito non é deste equipo de goberno, nin dos traballadores do Concello, que, por cierto, que se implicaron, tanto uns como outros se implicaron arreo para conseguilo. O que hai que agradecer públicamente pois foron o éxito do colectivo de todos os veciños e veciñas e cidadáns de Boiro que axudaron moito deles na organización e sobre todo que participaron, todo o público participou con civismo e que levaron esa xenerosidade que caracteriza os veciños e veciñas de Boiro, pois as molestias que montar no centro do urbán as festas de verán, non? Tras este positivo balance, o alcalde quixo tamén condenar certas actitudes que tentaron empañar os festexos creando alarma social e difundindo bulos. Lamentar e condenar a intención de determinados individuos, por chamarlle de alguma maneira, que trataron de fracasar as festas de Boiro alarmando a población con falsidades, non buscaban o ben colectivo, iso está clarísimo, buscaban o beneficio propio e os boireses obviaron os seus bulos e ese alarmismo disfrutando dun peche festivo histórico. Xosé Ramón Romero indicou que en todas as actividades programadas se cumpriron estritamente os protocolos de seguridade e mesmo se adotaron medidas adicionais como o peche apuntalado do aparcadoiro para a verbena do último día na que coincidían 3 orquestras. Sabíamos que presumiblemente iba a haber aglomeración como si terminou sendo, pero tiñamos todas adoptadas as medidas de seguridade que tínhamos que tal, para o cal tiñamos un claro objetivo que era evitar o tráfico rodado no centro urbano. Para iso puxemos en marcha esos aparcamentos disuasorios nas entradas de Boiro. Eu creo que conseguimos ese efecto que queríamos, que evitar todo o tráfico rodado xunto á xente. Para iso o que fixemos tamén é cortar a estrada principal e o último día, que así o tiñamos organizado, pechar o parque municipal para apuntalalo, porque sabíamos da aglomeración por primeira vez tanta xente nesta plaza, aínda que sí que vimos que non podíamos poñerlle máis peso e por iso a terceira orquesta estaba fora do que é a plaza, pero sí é verdade que contámonos con moita aglomeración e, sabedes que hai que tomar decisións e tiñamos a decisión tomada e consideramos que era mellor asegurar que lamentar, non? Todos os dispositivos, tanto de tráfico como de seguridade, foron froito dunha longa planificación e nada tiveron que ver coa improvisación denunciada por certos sectores coa única intención de facer fracasar as festas por intereses partidistas.